Bueno, pois efectivamente, como vos decía Clara, esta charla tiña que tela dado o doutor Cela, que é o noso compañeiro de infantil, que se dedica tamén á cirugía de pelvis e cadera do adulto. Entonces, como ele non pudo vir, pois vou volar dar eu, que, como sabedes os que me conocedes, me dedico a miembro superior, con lo cual, moi ben, moi agradecido ao doutor Cela. E esa é a mala noticia. A boa noticia é que é unha charla corta. Por qué? Porque as fracturas de pelvis nos nenos son das menos frecuentes dentro das menos frecuentes, vale? Están sempre, además, englobadas en contextos de pacientes politraumatizados, con lo cual, bueno, supoñen menos do 0,2% das fracturas pediátricas. A causa máis frecuente, sempre traumatismos de alta energía, fundamentalmente atropellos ou accidentes de tráfico serios. E o máis importante de todo, que presentan lesións asociadas hasta no 60% dos casos, vale? Como xa vos repetimos hasta a saciedade, o hueso pediátrico non ten nada que ver co hueso de adulto, vale? Isto tamén fai que a fractura pélvica sea completamente diferente en un neno que en un adulto. Nos osos dos nenos, como xa sabedes, son osos moito máis elásticos, que además teñen un periósteo e un cartílago moi grosso. A parte deso, os vasos sanguíneos dos nenos son de pequeno calibre, son moi elásticos, non lles dou tempo aínda a desarrollar arteriosclerosis, e además teñen unha maior capacidade de vasoconstricción. A parte que a nivel sistémico, a capacidade coagular de un neno é moi superior á de un adulto. Entonces, isto que fai? Pois fai que esa pelvis teña unha maior capacidade de absorber o impacto e disipar esa energía. Entonces, que ocorre? Pois que as fracturas as que aparecen están menos desplazadas, con lo cual sangran menos, tamén son menos conminutas. Tamén existe a posibilidade de que aparezan fracturas que afectan a un solo punto no anillo pélvico, cousa que no adulto é prácticamente imposible que o anillo pélvico, que é unha estructura rígida, se rompa en un solo punto, e ademais isto produce un mellor sangrado retroperitoneal, un menor sangrado retroperitoneal. Entonces, que ocorre? No neno, a fractura pélvica é grave porque aparece en un contexto de paciente moi grave, pero non é a que compromete a situación vital do paciente, senón que vai comprometer as lesións que acompañan. E cales son estas lesións? Bueno, pois as que aparecen sempre nos politraumatizados, sobre todo os traumatismos craneoencefálicos, pola súa localización anatómica, pois as lesións urológicas, as lesións ginecolóxicas e os traumatismos abdominales, e outras fracturas que poden ter asociadas, como as fracturas de fémur ou fracturas na rexión lumbar. Entonces, cando sospeitaremos que podemos ter unha fractura pélvica? Bueno, pois sempre en traumatismos de alta enerxía hai que pensar que o neno pode ter unha fractura pélvica, porque ademais, por esas mesmas características que ten o oso pediátrico, a veces a radiografía inicial pode non dar toda a información do que o paciente ten realmente. En canto á exploración física, se vemos un neno con eso atropellado, accidente de tráfico, que además nos presenta un hematoma na zona inguinal, no escroto ou no periné ou na parte máis superior do muslo, sospecha de fractura pélvica. Se, cando imos explorar, vemos que de un lado ten unha disminución da distancia entre o trocánter maior e a espiña pélvica con respecto ao contralateral, tamén sospeita de fractura pélvica, vale? Como os decía, sempre pensamos fractura pélvica igual a politrauma, vale? Entonces, sempre estabilización inicial como en calquera politraumatizado, buscar as lesións asociadas e cando vayamos a explorar, a pelvis solo se explora unha vez. Vale, vamos ali, palpamos as crestas, exploramos a cadera, mira tú a ver que te parece. No, cada vez que estás movilizando a pelvis estás aumentando o sangrado, vale? Entonces, a pelvis solo se explora unha vez. Dentro da clasificación dos pacientes politraumatizados pediátricos, un neno que ten unha sospecha de unha fractura pélvica é un paciente crítico, vale? A pelvis, como sabedes, está formada a partir de 3 núcleos de osificación primarios, o ilion, o isquion e o pubis, que confluyen no trasfondo do cotilo no famoso cartílago trirradiado, vale? Pero aparte destos 3 puntos principales, ten un montón de focos de osificación secundarios que van osificando ao largo da vida do neno hasta edades bastante maiores e, sobre todo, en nenos que fan moito deporte ou en nenos que poden ter patologías que debilitan o hueso, como por exemplo as osteogénesis imperfectas, podemos ter lesións deste estilo, non sei se a vedes aí, que son arrancamientos, vale? Estas lesións non son objetivo desta charla, pero que sepades que estas sí que se ven con certa frecuencia, habitualmente non teñen maior trascendencia, son de tratamento conservador, vale? Entonces, en canto a pelvis pediátrica, os puntos débiles, o cartílago trirradiado, que vemos que é onde confluyen os 3 núcleos de osificación primaria, e as articulacións sacroiliacas. Hai unha clasificación específica de fracturas de pelvis pediátrica, pero eu a verdade é que en toda a bibliografía que revisei, todos os autores,
todos o nombran, pero nadie utiliza. Todo o mundo utiliza a clasificación de Tile, a que se utiliza tamén para os adultos, vale? Entonces, aquí hai 3 grandes grupos que a súa vez se dividen en moitos subgrupos, pero o que nos interesa é saber que hai un grupo que son as de tipo A, que son fracturas estables, porque teñen o arco posterior intacto, as de tipo B, que son parcialmente estables, porque teñen inestabilidade horizontal, permiten que a pelvis se abra, pero son estables verticalmente, e as tipo C, que onde xa hai a rotura completa do arco posterior, estas son xa inestables. Entonces, de A a C vai disminuindo a estabilidade. As máis frecuentes no neno, as que afectan, pois o que vos dixen, o arco posterior, a zona da articulación sacroiliaca e o cartílago trirradiado. As de tipo A, falamos que son fracturas estables, polo tanto, van ser prácticamente sempre de tratamento conservador. E que entendemos por tratamento conservador en un neno? Bueno, pois repouso, máis, menos, tracción blanda, un pouco en función da situación clínica do paciente, das lesións asociadas que teña, de como este de dolor e demás. As de tipo B, pois que falábamos que son inestables rotacionalmente, pero son estables no plano vertical. Entonces, sobre todo as tipo 1 e as tipo 3, son as B1, B3, son as que permiten unha maior apertura pélvica e son as que poden producir un sangrado retroperitoneal de maior intensidade, que, como vimos antes, é o que realmente vai comprometer a vida do paciente. En estes casos, poden necesitar, incluso na urgencia, que coloquemos unha faixa pélvica. Igual a algún se le pasa pola cabeza, a mí tamén se me pasou, o uso do C-clamp nos nenos, bueno, pois en principio, non. Non, porque o C-clamp o que fai é controlar o sangrado óseo e o sangrado plexovenoso, pero non nos vai controlar o sangrado arterial. E, ademais, non o podemos utilizar se temos lesión na zona sacroiliaca, porque cerramos por adiante, abrimos por atrás, vale? As de tipo C, estas sí que son inestables en todos os planos, e ademais as C3 son as que asocian fracturas de acetábulo, que falaremos del tamén, das fracturas de acetábulo aparte. Entonces, estas de tipo C, que son inestables, son as máis parecidas, as que se parecen máis ás que poden ocurrir no adulto. Entonces, estas suelen aparecer en nenos xa maiores, a partir dos 12 anos, ou que, por outro motivo, teñen o cartílago trirradiado xa pechado. Despois veremos cales son as indicacións quirúrxicas, pero, bueno, se necesitamos operalas, o ideal é que deixemos pasar un tempo, despois veremos o algoritmo. É raro ter que facer unha cirugía pélvica de urgencia en un neno, vale? O ideal é, se temos que operar, é esperar, pois eso, sobre 7-10 días. As indicacións quirúrxicas, un concepto que eu, bueno, non conocía, por mí non tiña moi claro, que me axudou esta charla a asentalo, é o concepto da simetría pélvica, vale? Simetría pélvica valórana medindo a distancia que hai desde a parte máis distal da articulación sacroiliaca hasta o cartílago trirradiado contralateral, e fa unha resta. Entón, esa diferencia é superior a medio centímetro, eso é unha pelvis asimétrica e, por lo tanto, sería indicación quirúrgica, vale? As fracturas de acetábulo van en un grupo aparte, tamén teñen a súa propia clasificación, aínda que hai moitos autores que utilizan a clasificación de Salter e Harris, sin máis, se clasifican como as epifisiolisis, pero en esta clasificación non vou entrar porque realmente aquí o único que nos interesa é saber se o trirradiado está aberto ou pechado. Se o trirradiado está pechado, as mesmas indicacións que as do adulto, vale? O grado de desplazamiento articular e inestabilidade que poida haber. Pero se o trirradiado está aberto, isto é unha complicación moi seria. Solo son quirúrgicas en caso de desplazamentos moi severos, pero se temos fracturas pouco desplazadas que teñen o teito íntegro e unha cadera estable, de entrada son para tratamento conservador. E deixan secuelas? Sí, bueno, habitualmente, como vedes, como estamos vendo hasta ahora, os nenos, sobre todo moi pequenos, teñen unha gran capacidade de remodelación, e ainda que as fracturas sean moi graves, habitualmente as secuelas non son moi importantes. Pero en este caso, sí que poden chegar a selo dependendo do desplazamento da fractura e do grado de afectación do trirradiado. Se temos unha lesión en un neno en crecimiento con trirradiado aberto que lle afecta esa zona, nos produce un peche precoz do trirradiado, eso vai se comportar como unha cadera displásica, con un cotilo con pouco fondo, unha cadera descuberta, vale? As secuelas máis frecuentes, sobre todo a coxeira, do residual, lumbalxia e a actitude escoliótica ou oblicuidades pélvicas en relación con esa simetría pélvica que vimos antes. Entonces, a mí non me suelen gustar demasiado os algoritmos, porque me parece un pouco rígidos, pero este pareceme bastante interesante, porque sabedes que o primeiro que distingue se o paciente está estable ou non está estable, o sea, non se fija no tipo de fractura, ni na clasificación, ni nada. O primeiro é o paciente está estable, sí ou non. Non está estable, bueno, pois cal é a causa desa inestabilidade?
Se a causa de inestabilidade é a lesión pélvica, que non suele ser o caso, pode ser necesario unha fijación interna, non é o habitual. E se a causa de inestabilidade non é a lesión pélvica, é simplemente un acompañante, aquí fala de fijación externa. Cando fala de fijación externa non se refiere a fijador externo, refiérese a faixa pélvica, ou incluso falan moitos autores que me chamou a atención do manejo de fragmentos desde fora con agullas de Kirchner, vale? Como cando facemos unha fijación percutánea e calquera outra fractura. E a continuación, pois xa, que o paciente está máis ou menos estable, estupendo, pois a decisión tómase, como decíamos antes, pasados uns días, vale? Non é unha cousa inmediata. Entonces, se trata dunha fractura de acetábulo, que temos que ver? Que a articulación sea estable, que non haxa gaps superiores a 2 milímetros entre os fragmentos e que a articulación sea congruente. Se o cartílago está aberto, se o trirradiado está aberto e temos, pois eso, fracturas inestables, moito desplazamento articular, pode ser necesario a fijación interna. E se o cartílago trirradiado está cerrado, trátase como os dos adultos, vale? Cando é unha lesión exclusivamente do anillo pélvico, o que falábamos antes, en función do tipo de fractura. Fractura estable, tratamento conservador, parcialmente estable, vai depender do desplazamento dos fragmentos, e se son inestables, pois xa sería un tratamento quirúrgico. En estos 10 anos que levamos no Cunqueiro máis ou menos, só fomos capaces de recordar dúas fracturas pélvicas en nenos, sempre en nenos maiores, só fomos capaces de rescatar este caso, pero bueno, vamos a botar un vistaciño. Este caso é unha nena de 14 anos, unha nena xa maior, que sufreu unha caída de cabalo, que tamén non é un accidente de tráfico, pero bueno, un traumatismo de alta energía. Espera, algo pasou. Segundinho, a ver se son capaz de recuperar as radiografías. Pois non sei dicirvos o que pasou, pero non podemos ver as imágenes. Espera, a ver se podemos verlos desde outro lado. Bueno, enseñovolas así. Vale, esta é unha nena de 14 anos, caída de cabalo. E quería enseñarvos a radiografía antero-posterior antes de nada. Sí, era que estaba, pero como é outra fecha, sí, bueno, vale. Nos sirve. Bueno, esta foi a radiografía inicial, vale? É unha imagen de bastante mala calidad, porque aparte vedes que está feita sobre a camilla de palas que nos traen os pacientes. Entonces aquí o que vemos é lesión das ramas ilioisquiopubianas bilateral e sospechamos que poida ter algo en esa rama, en esa articulación sacroiliaca. Entonces facemos o TAC, e no TAC é onde vemos que ten aparte, además, unha apertura da articulación sacroiliaca dereita. Esta nena non operamos nós, operaron os compañeros da unidade de cadera. Bueno, este é o tornillo, fixeron unha fijación a través dun fan steel cunha plaquiña anterior para fijar as ramas, é un tornillo sacroiliaco. Quería enseñarvos, pero non sei se pode ser posible. Bueno. Enseñovos a radiografía final despois da retirada do material. Aquí na zona das ramas tiña unha plaquiña con tornillos facendo a fijación. Este foi o resultado final unha vez retirada a placa anterior. A nena sigue montando a cabalo, a pesar da lesión, sin ningún problema. Quedou sin secuelas. Vale, entonces, despois deste pequeno incidente, volvemos. Bueno, entonces, xa para rematar, con que nos temos que quedar? Bueno, que o feito de que sean lesións pouco frecuentes non quere decir que sean pouco importantes. Sempre que vexamos unha fractura pélvica, hai que pensar que se trata un paciente politraumatizado, e a inversa, cando teñamos un paciente politraumatizado, hai que sospechar que poida ter unha fractura pélvica. O trirradiado é moi importante.
Xa vedes que non me parei demasiado na clasificación, porque realmente o que máis nos importa, máis que saber que se é unha A1.2 tal, o que realmente nos importa é, primeiro, é unha fractura estable ou inestable, en que plano, e trirradiado, aberto ou pechado, se hai afectación do acetábulo, vale? E nada máis, moitas gracias.